Que tal, como estades? Bueno, Galicia é un dos mellores lugares do mundo. É que non é que o diga eu solo, é que o din tamén os científicos. É un dos mellores lugares do mundo para ver a eclipse total de sol deste verán. Vamos quedar en total e completa oscuridade agás ese pequeno anel dourado arredor do sol. E nós, ante tamaño evento, quixemos saber que ides facer vos para velo. E tamén queremos saber onde o ides ver? Eu son de Carballo, veré en Carballo, que di que se vai a ver moi ben en Carballo, xa teño ali a toda a familia, xa temos todo preparado, gafas, as cervezas e todo. A miña casa, vivo no Montexalo, imagínate. Xa estuve controlando desde o jardín, aí, xa teño as gafas preparadas, que xa as pedí porque despois non as vai a ver, e xa avisei a toda a familia. Queremos que vos nos fagades chegar esas propostas de sitios especiais. Así que, si queredes, grabádevos un vídeo amosándonos ese sitio especial para vos, dicíndonos por que é especial e por que, sobre todo, é especial para vos, por que ides ver ali a eclipse total de sol e non lo podes mandar, como sempre, o WhatsApp onde nos enviades as fotos todos os días que despois emitimos no tempo ou no tempo serán, aí, a ese WhatsApp, ou tamén o noso enderezo de correo electrónico, o tempo@crtvg.gal, direi no ben, e as nosas redes sociais, o X, que antes era Twitter, o Facebook e o noso Insta. Así que xa sabedes, queremos eses vídeos de vos amosándonos e explicándonos por que ese sitio é tan especial para vos e por que ides ver o eclipse ali. Veña, sede felices, falamos un anaco. Chao, chao.